Bueno, mantivemos unha nova reunión cos representantes da hostelería, que veñen sendo habituais dende que comenzou a pandemia. Estivemos analizando, en primeiro lugar, o estado do segundo plan de rescate, en canto aos pagamentos. Se recibiron alrededor de 40.000 solicitudes neste segundo plan de rescate. Están abonados xa cerca de 40 millóns de euros, que máis da metade dos subvencións o abeiro deste segundo plan de rescate están xa a día de hoxe nas contas dos hosteleiros e do resto dos beneficiarios destas axudas, facendo realidade unha vez máis o que sempre dicimos na Xunta de Galicia, que son axudas directas moi necesarias nestes momentos e que, polo tanto, é fundamental non só que existan, sino que se paguen rapidamente. Ao mesmo tempo tamén estivemos falando co representante da hostelería da necesidade de que o terceiro plan de rescate, anunciado repetidas veces polo Goberno central, anunciado repetidas veces polo presidente do Goberno, o señor Sánchez, se ten que materializar dunha vez. As comunidades autónomas, que somos por decisión do Goberno central as encargadas de distribuir estas cantidades, a día de hoxe non sabemos absolutamente nada, ninguén se puso en contacto, cando menos, coa Xunta de Galicia, e me consta que como diría das restantes comunidades autónomas, non sabemos a día de hoxe cando se van a recibir os cartos, como van a ser os requisitos de distribución. En definitiva, axudas que tiñan que estar xa distribuíndose, polo menos coa mesma celeridade que as que distribuía a Xunta de Galicia, a día de hoxe non sabemos absolutamente nada. E falamos tamén, analizamos a situación sanitaria, estaba presente o Consello de Sanidade, constatamos a boa evolución con toda a prudencia a que apelamos sempre coa necesidade de ser moi cautelosos. O certo é que se está producindo unha boa evolución dos datos da pandemia en Galicia e iso nos permite, como sempre dixemos, mirar hacia diante, ir pasiño a pasiño avanzando na desescalada e, polo tanto, tamén na progresiva reapertura da hostelería. Isto estivemos analizando e estivemos plantexando diversos escenarios para, si se mantén esta boa evolución, poder ir tendo máis horario e aumentando os aforos dos locais de hostelería, sobre todo dos que se refiren a restauración, algún máis, que a día de hoxe, de feito, o rematar ás 9 da noite non poden funcionar e, polo tanto, queremos facer ese plantexamento, empezaríamos por aí para ir ampliando progresivamente o funcionamento da hostelería. Insisto, se os vos datos se mantén. Yeah.